5,34 días. A 31 de diciembre quedaba en caja en liquidez de 1.398.388 euros. Cumple la regla de estabilidad financiera en más de 251.000 euros, incumple la regla de gasto en 607.962 euros. La deuda del Concello de Boiro, la deuda bancaria es de 2.639.850,15 euros, más una póliza de medio millón de euros. El resto son de los famosos préstamos que hace la Diputación con el POS. Y perdón, no quería olvidarme, ya en el año 2018 se refleja 1 millón de euros con la Xunta de Galicia para la obra del Pazo de Goianes. No quería equivocarme. El resultado presupuestario es de más 84.883 euros con 33 céntimos. La ejecución de los gastos y de los ingresos más o menos está equilibrada, está en torno al 76%, y la inversión del capítulo 6 es del 38,19. El remanente de tesorería es de 3.856.689,42 y ajustada de 1.179.537,66. Evidentemente, de lo que se podría decir de esta conta xeral es que se incumple la regla de gasto, que habrá que aprobar un plan económico financiero, y esa regla de gasto, la famosa ley Montoro que estrangula a los concellos, que son los que estamos ayudando a conjugar el déficit público de la Administración del Estado, estamos sufriendo la misma. Y bueno, en el año 2018, por poner un ejemplo que nos queda aquí cercano y es un ejemplo de buena gestión, a pesar de incumplir la regla de gasto y la ley de estabilidad, el propio Ayuntamiento de Vigo incumplió la regla de gasto del año pasado y la regla de estabilidad. Es decir, no quiere decir que eso que el Concello esté mal, sino que por la famosa ratio llamada regla de gasto, inventada por el señor Montoro para que los ayuntamientos no invirtieran sus remanentes en beneficio y en obras para los vecinos, provoca esta situación. Evidentemente, nosotros ya hicimos, creo recordar, en nuestra primera legislatura, un plan económico financiero, el cual la conclusión era no invertir, o sea, no hacer obras para los vecinos, lo cual nos parece injusto y nos parece totalmente desproporcionado. Últimamente hemos escuchado a políticos de todos los colores de distintos ámbitos pidiendo la anulación de la regla de gasto. Esperemos que después de este año de parón de gobierno en el Estado de la Nación, a ver si por fin se ponen las pilas y retiran la famosa ratio. Y nada más, es lo que tengo que decir del asunto. Bueno, igual que no punto anterior, nós non podemos apoiar este expediente por varias cuestións. Sería tamén incoherente, dado que hai 4 anos tamén, despois dunha campaña das eleccións municipais do ano 2015, aos poucos meses de iniciada a legislatura, o Partido Popular tamén trouxo un paquete de facturas que se viñan a recoñecer obras electoralistas, viñan a recoñecer gastos electoralistas feitos antes da campaña electoral, que despois o pago, pois, foi precisamente que os veciños de Boiro tiveran que pagar en menos de 4 meses o recibo da contribución, o recibo do IBI de forma anticipada. no que en menos dun ano tiñan que facer frente a dous recibos para pagar esas obras feitas demais sin partida presupostaria e esos gastos electoralistas sin partida presupostaria. En este momento volvemos a estar nunha situación como a que vivimos no ano 2015, porque se vai a través deste expediente aprobar un préstamo, neste caso de 1.500.000 euros de préstamo para pagar estas facturas que non tiñan consignación presupostaria executado o remate da legislatura do Partido Popular e, en certo modo, aínda que esas obras non son responsabilidade do goberno do Partido Socialista, certo é tamén que na liquidación do ano 2018 se indica claramente que hai que aprobar un plan económico financiero, como mesmo acaba de recoñecer o propio portavoz neste momento do Partido Popular. Un plan económico financieiro que tiña que estar aprobado ou ben no remate da legislatura do Partido Popular ou ben nesta legislatura. Si en este caso viñeran os dous expedientes xuntos, podíamos entender que hai unha intención por parte do Partido Socialista de subsanar esta eiva e, desde logo, só sería achacable este 1.500.000 euros á gestión do Partido Popular. Neste caso, tendo en conta a maiores que se retira unha das partidas presupuestarias que levábamos tempo durante a legislatura pasada intentando levar adiante, como é a regeneración medioambiental da zona do Esteiro, 150.000 euros que se retiran dos presupostos municipais precisamente para pagar estas facturas e crédito presupostario, engadindo ademais informe desfavorable da intervención municipal, non nos queda outra que non apoiar este expediente que nos plantexan hoxe o goberno do Partido Socialista, por coherencia na nosa posición de 4 anos e por coherencia tamén en que, dende logo, o Partido Socialista tiña que traer, tal e como se indica nos informes, o plan económico financiero xunto con este expediente e tamén por coherencia de que hai unha obra importante para nós que durante 4 anos estivemos exixindo que se executara, que é a regeneración medioambiental da zona do Esteiro, e que vemos que se retira do presuposto municipal para pagar estas facturas. Polo tanto, non van a contar con noso apoio a este expediente. Grazas, señor presidente. Boa tarde. Ben, dende o BNG entendemos que hai que facer fronte ao pago das facturas do gasto que fixo o anterior goberno do Partido Popular sen consignación orzamentaria, e tamén moitas destas facturas non se sustentan siquera a lei de contratos do sector público. Entendemos, ademais, que o actual goberno queira facer fronte ao pago destas facturas en prazo, e incluso entendemos que se anulen certos proxectos de obras para poder facer frente aos gastos do Concello daqui a final de ano. Por certo, as obras que se anulan, como acaba de dicir ben a compañera, é a mellora ambiental do paseo no Esteiro, aprobado por unanimidade no pleno desta corporación a través dunha moción que presentou o BNG, é que o actual goberno do PSOE foi, ademais, vender ali en plena campaña electoral de que para eles era unha prioridade, entón agora retiran do orzamento, algo que non. Bueno, a outra é o arranxo das Beiras na Avenida da Raña, outra obra que se retira do orzamento. Beiras Rúas que levan anos en moi mal estado, incluso co goberno do Partido Popular do BNG non entendíamos que se cambiasen Beiras Rúas en outros tramos do Concello, como pode ser a Avenida da Constitución, que xa entendíamos que estaban en mellor estado ca estas, xa digo, estes xa levan así tempo, e teñen necesidade de arranxo. Anúlanse estas dúas obras do orzamento e non se anula, pola contra, outra que tamén está sin licitar, como é, que ademais no seu importe fai polo importe destas obras dúas xuntas, como é a mellora ambiental no Río Coroño. Non sabemos cal é o criterio para anular unhas e outras non, porque, como digo, o paseo do Esteiro foi aprobado por unanimidade, as beiras rúas de Barraña, todo o mundo pode ir a comprobar ali como é o seu estado, que é lamentable, e necesitan de arranxo, e entón non sabemos por que unhas sí e outras non, cal é o criterio da prioridade. A maiores disto, tamén non entendemos que se anulen obras, e estando o Concello como está en precario para a adaptación de servicios hasta final de ano, se vayan a facer outros tipos de investimentos que dende o BNG non consideramos para nada nin urgentes, nin necesarios, nin aprazables. É tal como é o caso que nos quere vender así o goberno do PSOE. É un exemplo destes investimentos que se van a facer, pois é gastar máis de 10.000 euros en mercar un camión en unha furgoneta, concretamente 6.500 euros para un vehículo e 4.000 para outro, gastar 5.000 euros en arranxar unhas cámaras de vigilancia. Non consideramos, como se nos vende no informe, que é para acabar co vandalismo, pois non consideramos para nada que se estén dando casos graves de vandalismo en Boiro. En todo caso, para controlar isto hai outros mecanismos sen ter que estar vixiando a toda a veciñanza de Boiro constantemente, sen ter que estar todos os veciños todos os días en entrevisto e vixiados por unhas cámaras. Outro investimento será gastar cerca de 8.000 euros en papeleiras e outro tipo de mobiliario, segundo o PSOE, necesarias para manter limpo o municipio. Dende o BNG pensamos que gastar 8.000 euros neste mobiliario non garantiza para nada que Boiro estea limpo. Antes serían necesarias e precisas campañas de concienciación á ciudadanía e outras tipo de actuacións como o baldeo das rúas, que é algo básico. Como digo, no BNG non nos parecen estas obras urxentes, necesarias e inaprazables, tal como o goberno, e, polo tanto, non imos a ser cómplices de aprobar este gasto nestas inversións, que xa digo, no caso de que houbera algunha obra necesaria, ben podería esperar ao exercicio seguinte. Esta modificación de crédito corresponde, como digo, a criterios estrictamente de decisión política do goberno, que non foron nin consultadas nin acordadas, polo menos con este grupo, o grupo do BNG, e entón este é o motivo polo que nos imos a abster nesta modificación de crédito. Nada máis, gracias. Señor Luis. Boas tardes a todos. Eu neste primeiro turno que corresponde ao goberno vou dar a voz a interventora para que explique un pouco en que consiste este expediente que hoxe presentamos aquí. Bueno, boas tardes. A proposta que hoxe se somete á consideración plenaria pois ten varios bloques, non? Nun primeiro bloque se trata de prestar aprobación a unha serie de facturas que xa toman presentadas, que son efectivamente gastos realizados, acreditados por informes técnicos e con prezos que se axustan ao mercado, pero que non teñen consignación presupuestaria para a súa aprobación e pago. Entón, o que se trata é de aprobar un recoñecemento extrajudicial de crédito para dar cobertura a estas facturas e poder aprobalas. Estaría condicionada a entrada en vigor da plasmación presupuestaria que lle daría cobertura, é dicir, do crédito e da súa financiación. O sumatorio destas facturas ascende a 1.495.000 euros, dos cales 426.000 son para gastos corrientes e 1.069.000 para gastos de investimento. A súa financiación pois sería o gasto corrente mediante unha operación de préstamo a como máximo 4 anos, como unha medida excepcional do artículo 177.5 ou 36.3 do Real Decreto 500. Esta medida excepcional obliga a corporación a votar o acordo en sí por maioría absoluta e terán que recoñecer que non dispón de outros medios para a súa financiación, que non se supera o 5% dos recursos corrientes na operación, que non se supera o 25% da carga financiera e que ten que estar cancelada antes da renovación da corporación, porque a legislación en materia de facendas locais proíbe taxativamente pois que se financien gastos correntes con operacións de préstamo. Agás esta excepcionalidade debidamente justificada e aprobada por maioría polo Pleno. No segundo punto, pois, sería darle cobertura a este expediente de reconocemento extrajudicial de créditos de 1,5 millóns redondeados, mediante dotar os créditos nas partidas na parte de gastos e a súa financiación que acabamos de explicar. A maiores, neste expediente de créditos ordinarios e suplementos de créditos se pretende dotar as bolsas de vinculación que ahora mismo xa non teñen crédito, non só para non aprobar estas facturas, senón para o normal funcionamento dos servicios hasta final de ano, pois dotar de crédito para que poder ir prestando aprobación ás facturas que veñan, non? Logo a maiores, pois, se dotan créditos extraordinarios ou suplementos de créditos para estos gastos de investimento por 64.275, no que están efectivamente dúas furgonetas, tamén o cambio da liña de media tensión no Club de Remo de Cabo de Cruz, da obra que se está facendo, porque hai que trasladar a liña, pois papeleiras, cámara de vigilancia e demais, fan un total de 64.200 euros. E logo, a última medida que se fai, pois, sería a aplicación do artículo 32 da Lei de Estabilidade, que obriga aos concellos a destinar o superávit da financiación, o superávit da liquidación última, neste caso 2018, destinalo obligatoriamente a amortizar anticipadamente préstamos. Neste caso, a liquidación 2018 arroxou un superávit de 251.367,45 euros que se destinan a amortizar dous préstamos. Un é con Caixa Vigo, que é unha operación que con unha parte desta cantidad se quedará cancelada, e outra é unha operación do BCL, o BBVA. A financiación de toda esta parte, é dicir, para as bolsas de vinculación, para os gastos de investimento e para o superávit, pois é o remanente de tesorería que quedaría disponible. O superávit, obligatoriamente, co remanente líquido de tesorería, o sea, 251.000 pico de euros. O resto do remanente que quedaría libre serían 357.514, que se destinan ás bolsas de vinculación, e, bueno, aparte, e dúas baixas de dúas obras, que sería a do Esteiro e a do Vimiero, que son 237.117,62. Este expediente de modificación de créditos pois ten que expoñerse ao público durante 15 días. Se non hai alegación, se entende elevado ao definitivo e entraría en vigor a publicación do resumen por capítulos no boletín oficial da provincia. O expediente de modificación de reconocemento extrajudicial de créditos queda condicionado, o sea, no punto primeiro, a entrada en vigor deste expediente número 13 de modificacións de créditos, porque un sen o outro non entraría en vigor e non se podría pagar as facturas. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións. Segundo turno. O segundo turno empezamos. Bueno, vamos a ver, eu Señor Roberto. Ah, sí. Se me ahora. Fumei moito. Pois eu xa non debe ser porque levo moito tempo no Concello, xa non me fai gracia ningún. Aquí sabemos que hai concejal do Partido Popular, do PSOE, do BNG, do Barrio Novo e de Icemol. Pero temos aquí un problema, eso, fundamentalmente o problema é salir do atolladero, que agora se nos presenta aquí, é un problema. Que hai unhas facturas de obras que adjudicou sin partida presupuestaria ao Partido Popular o goberno anterior. E entón, xa agora, o PSOE, o goberno do PSOE que este paquete. E desde logo, debe de ser que os que o goberno anterior que adjudicaron estas obras, que queren que os proveedores cobren, tendrán que axudar a quitar, non, a ser coherentes, non? Os propios acuerdos que eles tomaban. E eu, desde logo, aquí hai unha cuestión, 1,5 millón, 1.498.000, a decir a interventora, son es facturas que están anteriormente. Que queremos? Non pagarlle a esta xente ou deixamos que nos levamos aos tribunales? Porque claro, cobrar. A lei está a favor deles, porque dice que nun tempo determinado hai que pagar. Entonces, eu me costa moito traballo esta situación, pero hai que salir dela. Entonces, bueno, aquí xa hai un grupo que anunciaron a súa abstención, cuyo respeto teño, pero da forma que se vota, que se fai, que non se pode falar, eu vexo un problema aquí. Vamos a non pagarlle esta xente. Hai que preguntarse. Porque 1,5 millón de crédito é para iso. Pois pode haber outras cousas, as papeleras e tal, que non ten moita incidencia, porque todo isto, pero tamén considero. limpieza, eh? Porque eu teño cansado de ir con papel de facer un paquete de tabaco e ter que ir a kilómetros, non haber unha papelera. Primeiro, se hai papelera, non hai disculpa que tiralo xa. Entón, eso hai é limpieza. Hai que facer moita máis limpieza, pero iso é unha cousa tamén necesaria. Eu pediría que seamos un pouquiño, se é que non lle molesta nadie que o pida, porque eu, ao fin e ao cabo, eu non son nin proveedor, nin beneficiario. Pero temos que salir deste embrollo. Hoxe, pois é a oportunidade. Nada máis. Muchas gracias, señor Verde. Señora Torres. Sí, o paquete, como dicía o señor Galo, está aí, pero para chegar a un pleno con acordos, consensos, o que terían é que facer é falar cos grupos que formamos parte da corporación, algo que non se ten feito para analizar as distintas solucións que se podería dar a esta situación. O certo é que o Partido Socialista neste caso non contou co grupo que represento, Boiro Novo, para buscar as distintas alternativas que podía haber a dar resposta a este problema co que se atoparon, sino que ademais de non contar, de non analizar con nós ese acordo, como creo que nese sentido o noso apoio na investidura foi claro, de acordo, de consenso, de buscar alternativas vía pola esquerda para gobernar o noso Concello, evidentemente agora pois non pode contar con este apoio por parte do grupo, con un informe desfavorable da intervención municipal, claro, e tamén cando se están eliminando unhas partidas que para nós eran importantes e polas cales traballamos a legislatura pasada 4 anos. E mesmo tamén que as novas partidas que se habilitan para terminar o ano 2019 non contemplan actuacións que para nós eran prioritarias e están dentro do plan do pacto de investidura que firmamos co Partido Socialista, que neste caso, pois, por exemplo, non está a apertura de Radio Boiro dentro destas actuacións de xeito inmediato e urxente, como entendíamos nós dende o noso grupo que deberá de estar funcionando antes de rematar o ano 2019. Por iso, non poden contar con o noso apoio. Imagino que tamén non falou co grupo de Boiro Novo, non sei co resto de grupos da oposición estarán á espera de que o Partido Popular os apoie. Cando buscan e se apoian na dereita, pois evidentemente non poden atopar acordos pola esquerda gratuitamente. Moitas gracias. Por alusións. Digo, porque lle quería contestar ao señor Velo, que aludeu ao BNG para salir do atolladero. A portavoz do BNG, eu xa expuxen antes, creo que é meridianamente claro as razóns polas que nos abstiñamos. En todo caso, a quen lle cumpre, a que ten máis prisa por salir do atolladero, en todo caso, é o equipo do goberno. Un equipo de goberno que, recordo, está en minoría de 5 nunha corporación de 17. En política tamén hai que ser humilde e de vez en cando, pois, se se quere salir do atolladero e ter vontade, sabendo que somos grupos diversos e hai disparidade e diversos criterios e formas de ver as cousas, pois, cando menos, xa non digo que se reunira para ver que solución lle dábamos a isto con toda a corporación, pero polo menos xa cos grupos políticos que o apoiamos na investidura. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Señor Rui. Gracias, señor presidente. Bueno, temos ante nós un expediente para darle solución a dos problemas. Por un lado, un problema que temos, unha relación de facturas pendentes de pago, e por outro lado, o de dotar ao Concello de financiamento necesario para rematar o ano nos gastos normais que conleva o propio Concello. Que se propón como solucións? Pon un expediente por parte do Departamento de Intervención do Goberno que parece acertado, por un lado, como xa se dixo, o recoñecemento extrajudicial de créditos e, por outro lado, unha modificación de tarifa. No que respecta ao primeiro punto, o recoñecemento extrajudicial de créditos, ao día seguinte de que asumísemos a labor do Goberno, solicitouse ao Departamento de Intervención un informe donde se indicara cal era a situación actual económicamente falando do Concello de Boiro. Xa naquel momento se indicou que había unha bolsa de facturas pendientes bastante importante. A posterior dese primeiro informe viñeron outros que tamén certificaran. actuación, cada vez con máis detalle, e tamén empezamos a recibir a visita nas dependencias municipais de moitas empresas, algún autónomo, reclamando o pago desas facturas que no primeiro informe de intervención se facía referencia a que estaban pendentes de pago. Situación que creo recordar que se comentou xa que as distintas forzas políticas máis nunha ocasión cando tivemos coñecemento do feito. A responsabilidade do goberno é dar solucións aos problemas que aparezan. En este caso, que pretendemos é dar solución a esta lista. É unha lista con 84 nomes de empresas, de comercios, de autónomos que teñen facturas por traballos realizados pendientes de cobro por parte deste Concello. Moitos deles, como ben saben vostedes, se analizaron a relación, entendo que sí, veciños deste Concello. O noso traballo ata agora foi, por un lado, fiscalizar as facturas, comprobar que os traballos que se estaban a facturar estaban realizados e comprobar tamén que o importe que se pretendía cobrar por esos traballos estaba de acordo aos precios de mercado actuais. E a solución que lle demos ao pago a estes proveedores, pois, como digo, despois dos informes aportados dentro da intervención, non é outra que a de solicitar un crédito para poder pagar estas facturas. Pódenme creer cando lles digo que desde o partido que represento, como portavoz do goberno que son, e por miña parte persoal, cando lles digo que aprobar este expediente non é un trago de gusto. Non é un trago de gusto. Para nós que nos presentamos diante dos veciños fai agora 3 meses, coa intención, coa ilusión de poder rebaixar a deuda deste Concello cando acabásemos o noso período de goberno, pois comenzar por aprobar unha das primeiras medidas que levemos a cabo, sexa aprobar un crédito, pois non nos fai ninguna ninguna. Pero, bueno, somos goberno e entendemos que o que está en xogo é a imaxe do Concello como institución, porque se está debendo a uns proveedores. E o crédito do Concello tamén é responsabilidade de todos os que estamos hoxe aquí para votar a favor ou en contra deste expediente. Como decía, temos que ser quen de darlle unha solución a estes proveedores, que levan algún deles moito tempo esperando. Porque co voto a favor hoxe aquí deste expediente vai se pagar. Co voto en contra vai se lle dicir que non se lle quer pagar. Que iso non significa que non vayan a cobrar, cobrar van a cobrar. O que se vai dicir que non se lle quer pagar. Porque, como ven, dedico o informe de intervención, como vexo xa o leeron, se hoxe este expediente non sale aprobado, a estes 84 nomes que aparecen na lista, o que van a facer é reclamar judicialmente ao Concello o pago dos traballos. O xulgado vai a comprobar que efectivamente os traballos foron realizados, o cual vai dar a razón e vamos a ter que pagar as costas dos xuicios, polas demandas que nos fagan, os intereses de demora, aparte de ter que pagar as facturas como hoxe propoñemos aquí con este expediente. Solicito, pois, de todos os presentes a responsabilidade para con estes 84 nomes e para co crédito deste Concello para o futuro. No segundo punto do expediente presentamos unha modificación de crédito, como digo, para dotar de orzamento as distintas bolsas de vinculación que permitan o normal desenvolvemento do Concello aquí ata final de ano. Para esta modificación de crédito utilízase remanente de tesoría, como me aparece aí reflexado, e utilízase ademais a baixa por anulación de dúas obras, como ben se comentou xa aquí, por parte dos distintos portavoces. De non levar a cabo esas baixas por esas obras, o que teríamos é que pedir todavía máis crédito para poder rematar o ano, que implicaría o pago de máis intereses, xa que estamos no momento en que estamos. futuro, entendemos que era máis conveniente proceder á baixa destas obras e non a solicitar máis crédito. Non é verdad, por facer un pouco de mención ás obras que estamos dando de baixa, non é verdad que foramos nós vender a regeneración da costa do lugar do Esteiro, ali ao Esteiro, non é verdad, non fomos. E por dar tamén unha explicación ao que aquí se apuntou de por que a obra do Pazo de Goiás non e as outras sí, para a baixa, porque nós entendemos que a do Pazo de Goiás é estratégica. Vamos a meter aí, como se nomeou aquí, 1 millón de euros no arranxo do Pazo. E o que pretendemos con esa obra é acercar, si cabe, máis todavía, a finca do Pazo de Goiás aos veciños do casco urbano, para o seu uso e para o seu disfrute. E é por eso que consideramos estratégica esa obra. Procedemos á baixa das outras dúas e estudiaremos a súa presentación no próximo orzamento. Tamén levamos a cabo algunha inversión aquí no expediente, algunha adquisición, non sei se puntualizou, e eu quería facer unha pequena explicación de que constan esas adquisicións. Vais a adquirir unha furgoneta por 6.000 e pico de euros para dar de baixa o alquiler que temos da furgoneta de utilización dos servicios municipais. Con 13 meses e medio, creo recordar que era, de pago de alquiler, temos xa para comprar a furgoneta. O cual este goberno considera que é unha medida de apoio. Porque dentro de 13 meses e medio, a furgoneta vai ser propiedade do Concello, por la cual actualmente se está a pagar un alquiler. Outra medida de aforro, pois a compra do camión. Un camión que no ano 2018 se gastou no seu alquiler 19.379 euros. Nos vamos a adquirir por 4.000 para realizar labores ao Concello de Boiro. Entendemos que tamén é unha medida de aforro. Con respecto ás cámaras de vigilancia, bueno, pois, somos coñecedores pola labor de goberno que temos bastante problemas, por exemplo, por poñer só un exemplo, no parking de alquiler de vehículos que hai debaixo da praza do Concello, porque hai vehículos que non parece ser que non miden ben e acaban por tocar a maquinaria que dá servicio ao parking e non hai cámaras para saber quen é o que dá os golpes, o cual non podemos reclamar ese vehículo a reparación das propias máquinas. Aí, por exemplo, hai unha desas cámaras para poder reclamar a quen produza os desperfectos, pois a súa subsanación. Además, unhas facturas bastante costosas por parte do arranxo da maquinaria. E outra das obras que se vai levar a cabo, pois, como decía a interventora antes na súa intervención, é o retranqueo da liña de alta na obra do Clube de Remo de Cabo de Cruz. Unha obra que xunto co muro de contención nos atopamos aquí que non estaba presupuestada para levar a cabo e que é imperiosa si queremos comenzar cas obras dese Clube de Remo. Hai que afrontar a obra do retranqueo de liña porque senón non se podía empezar e por iso a traemos tamén neste expediente. Nós entendemos que aforro e en todo caso obras de obligado cumprimento si queremos continuar ca normal desenvolvemento do Concello. Como digo, é un expediente para continuar co normal funcionamento do Concello. E tamén entendemos para que estes 84 nomes que aparecen na lista tamén poidan continuar ca súa normal vida. Porque a día de hoxe estáselle a deber os traballos que realizaron. Están á espera hoxe aquí, porque así mo fixeron saber, de que lle demos unha solución. Nada máis. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, he escuchado a todos los portavoces. Después de 12 años de concejal he visto algo que no había visto nunca en 12 años, que se le dé, aunque tengo que decir que ella ha sido correctísima, y se Se puso a leer lo que pudo haber usted leído en su primer turno, que ahora los técnicos pasan a hacer también debate político. Realmente, bueno, son formas de hacer política nada más. Pero vamos a hablar, mire, habla usted de responsabilidad. Hombre, mire, yo tuve la desgracia o la suerte de vivir la peor situación económica de este Concello, en el año 2011. Salíamos de un bipartito. En aquel momento no teníamos un problema de crédito, teníamos dos problemas. Teníamos un problema de crédito y un problema de liquidez. Problema que hoy usted no tiene, el problema de la liquidez. Porque usted cogió un arqueo, bueno, el señor alcalde, cogió un arqueo de casi 3 millones de euros, 2.900.000 y pico mil euros, no me recuerdo el pico. Y una póliza de crédito sin disponer de medio millón de euros. Es decir, en torno a 3,5 millones de euros de liquidez. Pero mire, nosotros cuando entramos en aquel momento había crédito para pagar las nóminas, pero si hubiésemos atendido todo lo que había en aquel momento, no podíamos pagar las nóminas de septiembre. Dicho por la señora interventora que estaba en aquel momento. Pero bueno, nosotros cogimos 10 millones de euros. En aquel momento, el gobierno del Estado de turno no le hizo al ayuntamiento de Boiro, se lo hizo a todos los ayuntamientos de España la posibilidad de ir al pago a proveedores. ¿Sabe de los pocos ayuntamientos que no fue al pago a proveedores y pudo hacer frente a eso? Este concello. Este concello no fue al pago a proveedores. Y pagamos todo. ¿Sabe lo que hicimos? Trabajamos. Eso fue lo que hicimos, trabajamos. No fuimos al pago a proveedores. Está ahí. Puede usted comprobarlo. Nosotros no fuimos al pago a proveedores. Ya solo, por decirle una deuda que heredamos en aquel momento, voy a decir que es una gran empresa, una multinacional, no creo que se ofenda por el dato, se le debía a Fenosa 600.000 euros. Solo a Fenosa le debía. Lo pagamos. ¿Qué hicimos? Trabajando. No, no somos más listos ni más tontos. Trabajamos, simplemente. Y pagamos y no endeudamos el Concello. Lo fácil es ir a una deuda. Generar crédito mediante un préstamo. Eso es lo más sencillo, hombre. Eso es lo más sencillo. Mire, habla usted del Pazo de Goiáns. Y dice: "No, no retiramos esa obra porque es una obra estratégica". Creo que dijo la palabra estratégica. "La incorporaremos en el próximo ejercicio". Lo dijo usted, está grabado. Está grabado, a lo mejor se equivocó. A lo mejor se equivocó. "Incorporaremos en el próximo, que queremos incorporar porque eso es una obra estratégica tal, para acercar la finca al pueblo". Mire, a día de hoy, hoy es 30 de septiembre, ¿no? Bien. Le queda a usted 3 meses. Tiene que licitar la obra, adjudicar la obra e iniciar la obra. Es decir, usted va a tener ociosos, y voy a ser generoso, el 50% de ese crédito, 100.000 euros. Mire, usted incorpora aquí 300.000 euros, números redondos, le hablo, no vaya a ser que me digas que fueron 301 y quede yo mal por ese uno, ¿no? En torno a 300.000 euros de un aplazamiento que se pidió a Aguas de Galicia, pago a 3 años, pero lo incorpora usted este año y incremente usted la deuda bancaria. Mire, la deuda bancaria es lo que a usted le va a condicionar estas cuentas por si el día de mañana este Concello necesita ir a una obra importante. Y usted incrementa en 300.000 euros erróneamente, pero es su decisión, no es la mía, no es la de este equipo, es la suya. Vale. Mire, hay soluciones, lo que pasa es que hay que trabajar y a lo mejor hay que preguntar cómo hacerlo. Porque normalmente en estas cosas, nosotros cuando entramos preguntamos, créanme, no hablamos con uno solo, ¿no? Preguntamos a mucho, evidentemente, no le voy a mentir. Cada uno teníamos más o menos nuestros conocimientos, pero teníamos el desconocimiento del día a día de la gestión. Pero nos dejamos asesorar en condiciones. Pero fuimos a gente que lo pasó mal y que sacó ayuntamientos en muy malas condiciones. Ustedes que lo han encontrado bien, no se han dejado de asesorar. Pero es que no han, y no lo he dicho yo, ¿eh?, lo han dicho sus compañeros, los que los han puesto ustedes ahí en el gobierno, que ni tan siquiera han preguntado, ni han asesorado. Entre ellos, Tengo que decir, y se lo digo con cariño, que no note que lo hago con mala leche, tuvieron aquí, entre esos miembros, hay una exconcejala de Facenda y conoce. Y conoce el tema. Y podría explicarlo cómo hacer. Podrían haber generado crédito. No lo han hecho. Lo tenían fácil. Y lo tienen fácil, ¿eh? Hablan de responsabilidad. Evidentemente ustedes, miren, ustedes, por no hacer las cosas bien, no han hablado con la oposición. Voy a llamar a la oposición al grupo que a ustedes los han apoyado. Que al fin y al cabo lo tratan como la oposición que es. No han hablado con ellos y se van a apoyar en nosotros porque estas facturas vienen en el 90%, vienen de nuestra gestión anterior. Y se van a un préstamo porque es lo fácil. Porque saben que nosotros vamos a votar esto, porque nosotros vamos a pagar a las empresas. Evidentemente. Evidentemente tenemos que hacer eso. Pero ustedes no lo hacen bien. Ustedes tenían que haber preguntado cómo hacerlo. Porque ustedes, esto que yo hoy digo, se va a ver refrendado. Hoy aprobamos a Conta Xeral, ¿verdad? Del ejercicio 2018. Vendrá la Conta Xeral 2019. Ya verá los números. Ese día verá usted los números. Ese día es cuando lo que hoy trae usted verá si se puede o no se podía hacer de otra manera. Creo que se podía hacer de otra manera. Lo que pasa es que hay que tener ganas de hacerlo. Nada más. Créanme que es simplemente ganas de hacerlo. Mire, se ha hablado de muchas cosas. La señora Dolores Torrao tergiversó ahí la realidad cuando habló del cambio del cobro del IBI y todo eso. Como dije yo, había dos problemas, uno de crédito y otro de liquidez. En aquel momento, cuando nosotros cambiamos el cobro del IBI, por un tema de liquidez. Suponía haber hecho el cambio un ahorro de aproximadamente 50.000 euros en intereses al año por las pólizas de crédito que se pedían. Recomendación que le habían hecho a ella, pero nunca lo había quitado. Pero bueno, señora Dores, ahora usted está en la oposición, usted ha apoyado a este gobierno. Usted lo que debería hacer ahora, porque me recuerdo las palabras suyas cuando cambiamos el IBI, pero no de usted, del resto de los partidos, que éramos que les queríamos cobrar dos veces, etcétera, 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 etcétera. Cuando usted sabe que no se puede cobrar por el mismo hecho imponible dos veces. Vale, pero bueno, hasta se llegó a decir eso, porque como todo vale, pues, se llegó hasta a decir eso. Pero mire, lo que debía hacer usted ahora, el próximo pleno, tenemos un pleno ordinario, le da tiempo, porque además les da tiempo a prepararlo para tener las ordenanzas fiscales antes de final de año, que tiene que ser. Traiga usted ahora la solicitud para que vuelva el IBI a como estaba antes. A ver si se lo apoyan. Y a ver si lo apoya el resto de los partidos. Ya le digo, a veces se hacen cosas y estando en la oposición se dicen unas cosas y estando gobernando se dicen otras, pero hay que ser coherentes. Y ya le digo, y usted intentó tergiversar un problema de liquidez con un problema de gestión, de crédito, perdón. Han quitado la zona de Esteiro. Bueno, yo creo que era una de las obras que se podía estar ejecutando ya. Ustedes la han decidido quitar en vez de licitarla. Bueno, los vecinos de Esteiro supongo que le habrán pedido a ellos que se la quite. Si no, nosotros no lo entendemos. Han quitado, como decía la compañera del BNG, las aceras de la avenida Barraña. Aceras muy necesarias, fueron incluidas en el presupuesto. Bueno, parece ser que los vecinos de aquella zona, pues, bueno, se verán obligados a esperar otro año para tener aceras en condiciones. Es su decisión. Evidentemente, como ya le digo, ustedes nos mandan un guante que nosotros aceptamos, pero nos callamos, evidentemente, en que vamos a apoyar la solicitud para pagar. No estamos de acuerdo en el préstamo, porque le digo que se puede hacer de otra manera. Simplemente hay que trabajar y, sobre todo, hay que consultar con los compañeros. Eso que usted tanto pedía, ¿se acuerda, en la oposición? Me acuerdo que usted siempre empezaba sus intervenciones, diciendo aquello de Vostedes non consultaron con nós estas obras, non consultaron con nós estes presupuestos, non consultaron con nós. Home, que non consulten con nós, xa sei que nós somos os malos da película, pero que non consulten con aqueles que os puxeron aí, xa dá moito que falar, eh? Xa dá moito que falar. Pero bueno, que sepan que no va a haber problema para sacar adelante esto. Usted hablaba del retraso. Mire, no quería olvidarme de eso. Hemos aprobado una conta general cuando el pago medio a proveedores es de 5,34 días. Creo recordar, me corregiría usted, creo que el último está en torno a los 6 días, el último trimestre aprobado aquí. Hombre, creo que está bastante bien. Creo que está bastante bien. No, yo creo recordar que todas las facturas que me pusieron antes de dejar el cargo las firmé todas. Estaban todas realizadas. Creo recordar. Si algunas han entrado a posteriori, si algunas han entrado a posteriori, le quiero decir, yo pedí que se presentaran todas, ¿eh? Le quiero decir que si algunas han entrado a posteriori, no creo que la cantidad sea muy elevada. Porque más o menos esto ya lo teníamos previsto. Lo teníamos previsto porque nosotros ya estuvimos 4 años. Y ya sabemos de qué va esto. Y esto, está usted hablando de 1,5 millones de euros. Y se están ahogando ustedes en 1,5 millones de euros y lo primero que han hecho es ir a un préstamo. Pues bueno, ya le digo, son maneras de gestionarlas, nada más. Llegará el momento en que la conta será la liquidación y se verá si lo que yo acabo de decir tengo o no razón. Ahora desmádrense en el gasto, entonces ya no tendrá razón, claro, evidentemente. Pero bueno, con eso es lo que quiero decir. Creo que deberían pensarlo y buscarle otra solución más adecuada que el endeudamiento puro y duro. Nada más. Gracias, señor presidente. Moitas gracias. Bueno, por alusións, pois non quixen nunca intervir, pero bueno, hoxe creo que é o momento de intervir por primeira vez. Bueno, o tempo dirá se temos capacidade ou non, e eu creo que a capacidade de traballo temos, capacidade tamén, e o tempo o dirá. A verdade é que hai unha falta de humildade, hai que ser humilde e non menospreciar o partido do goberno. E hai que dicir todas as verdades. Non se cumpriu a regla de gasto do 2018, como vostede di, pero non se fixo ben. Vostedes non fixeron o préstamo que tiñan que habelo feito. Sí, perdone, non ten a palabra. Hai que dicir tamén que porque se debe Lo que van a querer es aumentar los impuestos. Lo único que va a decir es que no se ejecuten más inversiones. Es lo que va a decir, porque ya lo dijo en su día. Correcto. Eso es lo que dijo nada más. Ahora, si usted quiere vendernos otra cosa, hablando de documentos técnicos, pues eso. O deixamos falar sin interrupción. Hombre, mire, cuando era el portavoz me interrumpían todos. Porque lo haga por primera vez en 12 años, tampoco pasa nada. Sempre é a primeira. Evidentemente, para todos siempre es la primera. Hai que dicir por que se deben a factura de 300.000 euros de Galicia, había que especificar, por eso digo as verdades a medias, e claro que nos doe sacar esas dúas obras, claro que nos doe. Ahora, seguramente os veciños do Esteiro agradecerían máis que esa obra facerllas as aceras que tanto pediron. Pero bueno, eu simplemente decir que por responsabilidade temos que aprobar isto, pero bueno, non me quedaba o corpo ben se non falaba, porque vin no portavoz do Partido Popular unha falta de humildade moi, moi grande. Pero bueno, pasamos ás votacións. Señor presidente, por alusiones. Yo creo que no he hecho ninguna valoración personal de nada. Usted hace valoraciones personales, no sé a qué viene el caso. Si cada uno se expresa como mejor puede o tiene entender. Ahora, si usted considera, hombre, mire, si quiere hablamos de falta. Bueno, vamos a proceder á votación. Votos a favor. 10. Votos en contra. Abstencións. Claro. Abstención, aplicación. Todo. Todo. Sí. Algo de razón tiña, aunque pues, ni simpatizado políticamente, e creo que tampouco personal. Eu que tampouco. Bueno, quero dicir que os compañeros de aquí que están ao meu lado, se non vou pronunciar o partido por condición, que eu tampouco vou pronunciar o meu, pero algo de razón teñen. Hai que haber máis diálogo. Dixen, e despois dese regalo que non poden chegar aquí, é que nadie diga que non houbo diálogo. Primeiro, ten que haber diálogo. E despois, se non quixer dialogar, non tratar, pois entonces é outra cousa. Pero quedará ben un goberno se fai. Se aproban, queda ben un goberno. E se non aproban, quedan mal eles, ou quedamos mal nós. Porque non entramos. E a política é participar. Entonces, algunha obra poden meter. Veñen aí uns presupuestos que temos que aprobar. Tamén son por maioría. Bueno, por maioría sí, tamén sí. Pero aí temos que meter as obras que reclaman aquí. Tamén. Eu non quero dicir que tampouco non se dialoga o Partido Popular, o diálogo en democracia que é todo o mundo, pero máis, se lle dixen personalmente ao alcalde, lle dixen que elegimos é algo de vinculación cos que elegimos si teño. Verdad, non se parezca mal, pero cho dixen cho non. Bueno, pois eso é o que quero, porque necesitamos estar suficientes para quitar as cousas e resolver os problemas dos ciudadanos de Boiro, nada máis. Moitas gracias. Estamos familiarizados. Gracias.